A primeira hora desta mañá os axentes da Policía Nacional despregábanse en varios rexistros na cidade de Pontevedra, un operativo no que contaron tamén coa colaboración da Policía Xudiciaria de Portugal. Sempre que está a investigación aberta mantemos o segredo tamén da mesma. Simplemente sinalar que é unha operación que se leva entre España e Portugal, principalmente en Pontevedra, en Verín e en Ourense, xunto con Portugal. Son 8 rexistros os que se levaron a cabo e o número de detidos son 20 entre os dous países, principalmente en Portugal, porque no caso de Galicia son 3 os detidos. Unha das detencións realizouse nunha vivenda da Rúa Mestre Soutullo, no barrio pontevedrés do Castañal. Axudados por cans da unidade canina e coa colaboración da Policía Local pontevedresa, os axentes rexistraron este piso durante varias horas. Tamén se realizaron rexistros en talleres mecánicos, un deles talleres Antonio Pintos, na avenida Montecelo. As instalacións foron precintadas e axentes españois e portugueses buscaron documentación no seu interior. A actuación policial enmarcouse nun operativo contra o crime organizado que estaría relacionado con estafas na compra-venda de vehículos de alta gama. Segundo as pesquisas, a rede operaba tanto en España como en Portugal. Vamos a seguir coa parte de investigación, que xa digo non está pechada, contra esa falsedade de documentación por un lado e ese tráfico do que é ilícito de vehículos, onde se roubaban eses vehículos e despois se utilizaban ou ben para sistemas de renting e venta a terceiros ou directamente para vender a terceiros. No país veciño, os detidos roubaban os vehículos ou os adquirían en réxime de renting. Despois mandábanos a España e botando man de identidades e documentacións falsas, vendíanos a terceiros en operacións aparentemente legais. Miñones fixo un chamamento á tranquilidade das persoas que mercaran vehículos nalgún dos talleres sinalados. No momento que se peche o que é a parte da investigación e coñezamos exactamente tamén os vehículos que foron sustraídos e vendidos a través deste mecanismo, informaremos tamén directamente aos implicados cales son as consecuencias e como teñen que actuar tamén.